Bueno, foi un partido complicado, non? Ao final vimos de vacacións, ano novo, pois ao final cando perdes ese ritmo de entrenamientos con esas vacacións, pois sempre costa un pouco máis ter esa chispa, pero bueno, creo que fixemos un moi bo partido. A primeira parte creo que fomos claros dominadores, conseguimos marcar ese gol casi no tramo final da primeira parte. E bueno, pois na segunda eles como tiñan que arriesgarse un pouco máis, pois sí que é certo que se volcaron un pouco máis hacia nós. E bueno, ao final pois fomos efectivos nas dúas áreas e levamos a vitória. Home, se metes as primeiras ocasións, ao final o partido condicionase sempre. Ti partes dun plan de partido, tanto un equipo como o rival, por exemplo, e bueno, se conseguimos abrir a lata antes, pois igual sí que podían aparecer máis espacios durante máis tempo. Pero bueno, isto é así, o fútbol é así, e a veces cando non quere entrar non entra. Aquí tuvemos partidos no que marchamos 0-0 e tuvemos de todos os colores. Pero bueno, estuvemos acertados, o importante é que nos levamos os 3 puntos. E bueno, a ver, eu intento sumar o que podo, como se di a famosa frase aquela de as que vayan fora nas metes para dentro, pois bueno, intentas facer o teu mellor posible para aportar ao equipo, e bueno, se non, pois ao final cando un baixa o nivel, pois os demais nos axudamos entre nós, e bueno, neste caso tocou actuar nese momento, fun eficaz, como quen di, e bueno, pois axudei o equipo. Bueno, pode ser que a nivel físico, mental, e bueno, despois a nivel de rendimento, mellor sendo crítico, creo que pode ser dos meus mellores temporadas, seguramente. Tamén, como sempre recalco, as anteriores non veño de... Bueno, quitando antes de a chegada do Bergan, non é que disputara moitos partidos, pero bueno, sí que a nivel de partidos, a nivel mental, a nivel físico, pois sí que me encontro bastante ben. E bueno, espero seguir así, dar o mellor de min, e bueno, a ver o que depara a temporada co equipo. Eu creo que, se teño que poñer unha nota, pois unha nota bastante alta. Non quero falar de puntuacións, porque ao final cada un ten a súa opinión, pero creo que a nota é alta. Somos un recién ascendido, hai equipos con moito nivel na categoría, e sempre lle fixemos frente. E bueno, creo que esta primeira volta foi moi boa, creo que ainda así o equipo sabe que pode dar moito máis. Sí que é certo que tivemos como un pequeno carrusel en diciembre de partidos que igual nos poido condicionar, porque ao final creo que foron en 20 días 6 partidos. Eso ao final, pois, a nivel condicional, sobre todo, nos afecta. E bueno, eu creo que a primeira volta, pois eso, que che digo, unha nota alta. Bueno, a verdad que eu vin no equipo bastante ben físicamente, pero sí que ao final pois esa condición física despois dun parón, aínda que pares 4 ou 5 días, nótanse. Eles creo que tamén achacaron ese baixón, pero bueno, ao final cando tes que ir polo partido, pois tes que dar ese extra. Nós tamén tiñamos que dar ese extra, pero bueno, eles sometente máis, teñen que arriesgar máis, metente aí no teu campo. Pero bueno, creo que ao final acabamos ben, eso despois preguntei aos xogadores mañán, a ver, pero bueno, creo que ao final o ritmo do partido supemos aguantalo. Sí, creo que é unha oportunidade para aproveitar e coller ese nivel que nos falta, non? Ese nivel extra de condición física, e bueno, para coller certos automatismos, por exemplo, co balón, ou esas sensacións, non, que se din, e creo que é unha oportunidade moi boa para esa semana de descanso, para coller eses niveles.